Bos días a todos. Doulles conta do contido da última conferencia de presidentes que acabamos de rematar fai uns minutos. Esta é a 14ª conferencia e, según nos comunica o presidente do Goberno Central, será a última conferencia de presidentes en formato de domingo e probablemente haberá unha conferencia de presidentes a finais do mes de xullo, pero se abandonan xa, de acordo co Goberno Central, as conferencias semanais que se viñan producindo dende que se declarou o estado de alarma na nación. Evidente que estamos nun contexto moi distinto de cando empezamos a celebrar as primeiras conferencias de presidentes. Hai 3 meses, todos os españois iniciamos un camiño durísimo, especialmente duro, para as familias que perderon a un ser querido, pero tamén para, con carácter xeral, a inmensa maioría dos cidadáns de Galicia e do conxunto de España. Hoxe, a situación sanitaria certamente está controlada, a preparación ante posibles rebrotes é maior e, grazas á responsabilidade de todos, podemos recobrar a nosa relación familiar, social e económica que tiñamos antes de aquel 15 de marzo. Como saben, a partir de mañá, luns, Galicia abandona o estado de alarma. Este novo avance prodúcese, efectivamente, a proposta da Xunta de Galicia, porque, en base aos informes sanitarios que tivemos nos últimos 14 días, especialmente nos últimos 7 días, pensamos xa que reunimos as condicións para abandonar un instrumento absolutamente excepcional como é un estado de alarma. Esta proposta da Xunta de Galicia foi aceptada de forma inmediata, eu diría que en minutos, por parte do Goberno Central, porque comparten os datos de todas as comunidades autónomas, comparten a visión dos responsables do Servicio Galego de Saúde e recoñecen, e yo agradezo sinceramente, que ao longo deste tempo Galicia actuou sempre, en primer lugar, con prudencia, con criterio sanitario e, por suposto, tamén con lealdade ao Goberno como mando único. Quero subliñar que se mañá Galicia pode comenzar a recobrar a súa normalidade, eu quero decir, da forma máis breve e solemne posible, e grazas a todos os galegos, a todas as galegas que fixeron posible este avance. Grazas, en primeiro lugar, aos profesionais sanitarios e non sanitarios de todas as categorías, de todos os centros sanitarios que estuveron traballando contra a pandemia. Grazas aos xestores tamén que compraron materiais, que reforzaron as áreas de urxencias, as áreas críticas de hospitalización, de medicina preventiva, os laboratorios de microbioloxía, en definitiva, tamén os COVID auto, ao conxunto da plantilla do Servicio Galego de Saúde e tamén as 1.771 persoas que contratamos adicionalmente para facer fronte a esta ameaza. Grazas aos traballadores das residencias de maiores e das residencias de discapacidade que protexeron a saúde dos residentes, sobre todo dos maiores discapacitados que son población de maior risco, persoas máis vulnerables. Grazas aos sectores económicos que estuveron abertos e que nos permitiron a todos poder seguir nas nosas casas, nos lugares de residencia, poder seguir vivindo sin faltar a enerxía, sin faltar tamén as capacidades das empresas que puxeron a nosa disposición alimentos e que tamén puxeron a nosa disposición xestorías, bancos, farmacias, en definitiva, todos aqueles que fixeron fronte á pandemia traballando. Grazas aos emprendedores que se mantiveron abertos, como digo, e tamén os que se lles obrigou a pechar. Grazas aos traballadores que permaneceron nas súas casas, especialmente aqueles traballadores que están sufrindo as consecuencias da crise económica nos seus salarios ou no desemprego. E grazas tamén ás persoas, ás empresas, ás institucións que botaron unha man a través de donativos cuantitativamente importantes e cualitativamente todos relevantes
nas contas do Servicio Galego de Saúde. E grazas ao conxunto, insisto, dos galegos que se cuidaron e cuidándose cada un, cuidamos a todos. Para nós foi toda unha oportunidade histórica poder intentar organizar a saúde pública, os servizos sanitarios, os servizos sociais e tamén as distintas opcións e as distintas sensibilidades de tanta xente nun tempo absolutamente excepcional. E en el día de hoy quiero tamén mandar un agradecimiento extensivo al Gobierno central. Lo he hecho al presidente del Gobierno y a las ministras y los ministros que estaban en Moncloa haciendo la conferencia de presidentes. Quiero agradecer, como lo he hecho en la conferencia de presidentes, la colaboración y el diálogo que ha habido en la mayoría de los momentos y, sobre todo, reconocer, ¿por qué no?, el esfuerzo del Gobierno central. Porque con aciertos, que sin duda los ha habido, y con errores, que en algunos casos estos errores eran lógicos por ser la primera vez que nos enfrentábamos a una pandemia, insisto, con acuerdos y también con diferencias que seguramente son inevitables en una gestión tan difícil, no me cabe duda de que el Gobierno central ha intentado acertar en sus decisiones. Como digo, o mérito de poder reunir as condicións para sair do estado de alarma é de todos os galegos e a responsabilidade, a partir de mañá, en consecuencia, tamén é e será de todos os galegos. En ningún momento podemos esquecernos de que cada paso que se dá para levarnos a todos a redobrar a nosa responsabilidade e a non relaxarnos. En Galicia hai unha evolución positiva, eso é incuestionable. A presión dos hospitais, con 7 persoas hospitalizadas, ningunha persona por patoloxía COVID xa nas UCIs, acreditan esta situación. Pero é moito máis importante incluso ser a comunidade autónoma con menor taxa de novos contagios por 100.000 habitantes nos últimos 14 días e nos últimos 7 días. Nos últimos 7 días, a taxa de contagio por 100.000 habitantes, novos contagiados é do 0,4, mentras que a media de España é do 3,69. En nos últimos 14 días, a taxa de novos contagios en Galicia é de 0,85 por un 9,52 en España. Pero o feito de que a evolución sexa positiva non significa para nada que podamos pensar en que temos superada a pandemia. Lamentablemente, nin temos un fármaco eficaz 100%, nin temos unha vacina. Ao contrario, seguimos con moitísimas debilidades de cara ao presente e de cara ao futuro próximo. Saímos do estado de alarma avalados, como digo, pola boa evolución epidemiolóxica, pola solidez dos datos, pola preparación sanitaria e social, pero o virus sigue existindo. E, por tanto, fago un chamamento, e o reiterarei non mentras non haxa unha vacina, a prudencia e o rigor. Entendemos que saímos do estado de alarma, pero non para consumar as totales costumbres que tiñamos antes, e moito menos para pensar que o coronavirus non existe. O coronavirus existe, lamentablemente. Abandonamos o estado de alarma para entrar nun estado de vixilancia sanitaria permanente, que vamos a exercer coas competencias restablecidas polas autoridades de saúde pública, pola Consellería de Sanidade e polo Goberno e todas as súas consellerías. Neste sentido, na conferencia de presidentes desta mañá, informei ao presidente Sánchez e aos meus colegas autonómicos que a nosa intención é ir recobrando a normalidade de xeito gradual e en ningún caso de forma abrupta. É dicir, daremos pasos adiante en determinadas áreas, pero agardando noutras, avanzando pero con cautela, para que ese avance non teña retrocesos. Como digo, a partir de mañá damos pasos adiante convencidos porque entendemos que a situación permite dar por superada a fase 3 unha semana antes do resto das comunidades autónomas que conformamos a nación española
E sendo así, non estaba xustificado esperar exactamente 6 días, porque o estado de alarma desaparecerá no conxunto da nación o próximo domingo ás 0 horas, é dicir, dentro de 6 días. O paso adiante de que desde o pasado luns está permitido o libre tránsito na Comunidade Autónoma de Galicia, o paso adiante de que a partir de mañá se incrementarán os aforos con carácter xeral o 75% en todos os establecementos pechados, o paso adiante de que dentro das casas as familias e as amizades poden reunirse sin limitación, se acabaron o estado de alarma e, en consecuencia, se acabou o límite aos dereitos fundamentais dos galegos, e o paso adiante abrir os parques infantís ao aire libre. Debemos valoralos, pero debemos ser, insisto, precavidos. Hai que cumplir os protocolos aprobados o pasado venres e que se coñecen para todos os galegos dende onte o pasado sábado. E, en todo caso, respetar as medidas de prevención, insisto, sin a distancia física de 1,5 metros, sin a hixiene continuada das mans ou sin o uso de máscara nos lugares onde non é posible a distancia de 1,5 metros, sin eso volveremos inevitablemente cara atrás as semanas máis duras, máis oscuras que vivimos probablemente nas nosas vidas. E tamén debemos comprender que non podemos abrirnos de repente en todos os eidos, senón que hai áreas na que, pola propio prestixio de esas áreas, é necesario estar vixiantes para poder ir avaliando resultados e vendo se podemos seguir cara adiante ou, polo contrario, debemos de seguir agardando. Por iso seguimos preservando os colectivos máis vulnerables, os maiores e a discapacidade. Por iso imos ampliando os aforos paulatinamente. E por iso entendemos que compra agardar un pouco máis para abrir as discotecas, os establecementos de ocio nocturno, onde sempre se relaxan máis as medidas de prevención, ou por iso imos valorar xunto co sector o mellor momento para a reapertura dos parques de ocio infantil de carácter pechado, porque entendemos que todo isto conleva riscos. En primer lugar, para os propietarios de esos establecementos e, por suposto, para a saúde pública de todos. Nestes casos entendemos que, por prudencia, debemos de esperar un pouco máis para ver como evoluciona a epidemia tras a flexibilización de outras medidas. E por iso eu agradezo o esforzo que están facendo estes sectores e o Goberno o entende perfectamente as dificultades os límites no que están desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social. Pero temos que ser conscientes de que esta situación non é inmutable, polo que periódicamente vamos a avaliar as medidas para avanzar ou retroceder no caso de que haxa brotes importantes en algúns lugares ou en algunhas empresas ou en algúns centros sanitarios ou en algunhas localidades. En Galicia, insisto, estaremos vixiantes e actuaremos en función do plan de brote ou rebrote que o propio Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde activou e aprobou fai semanas, pero eu volvín hoxe a plantexar a necesidade de ter un plan de brote ou un plan de rebrote con características homogéneas en toda a nación. Unha vez que o presidente do Goberno Central nos comunicou que a partir do 21 de xuño haberá mobilidade no 100% do territorio nacional e tamén se abrirán todas as fronteiras dos países no espazo Schengen, salvo Portugal, que o fará o 1 de xullo, a partir desde aí é máis necesario que nunca tomar medidas tamén para regular o presente e o futuro inmediato en sanidade. A primeira delas é aprobar un plan de rebrote nacional. Por qué? Porque se seguimos sin saber cales son os parámetros a partir do cal se considera que existe un brote en un municipio, nunha provincia ou nunha comunidade, porque tampouco sabemos que temos que facer ou cales son as recomendacións comúnmente admitidas nas autoridades sanitarias no conxunto do país, e seguimos sin saber cal vai a ser a reacción a nivel nacional si se produce. Volveremos a declarar o estado de alarma?
ou sería razonable, como vimos plantexando desde maio, aprobar unha legislación sanitaria específica para regular os brotes ou os rebrotes que podemos ter nos próximos meses, nos próximos semestres e incluso no próximo ano ou nos próximos 2 anos. Seguimos sin ter resposta a estas preguntas, que nos parecen básicas, e creo que sería imperdoable repetir a improvisación que tuvemos ao principio da pandemia ante posibles rebrotes que se podan producir a partir do 21 de xuño, cando se abra toda España a recibir cidadáns do espacio Schengen e, por suposto, tamén a comunicarnos con dereito todos os españois entre sí. Nesta liña de preparar o futuro, reitereille ao presidente a miña preocupación, insisto, por ter unha legislación sanitaria específica para regular o risco sanitario onde aínda estamos, porque o risco ata a vacina será evidente. A Xunta de Galicia entende que, por suposto, hai que ir cara adiante. De feito, nós pedimos durante semanas que se permitira a circulación dentro de Galicia, porque a situación epidemiolóxica de todas as provincias o permitía. Pedimos tamén que se abrisen pasos fronteirizos para mercaderías e persoas para poder traballar con o noso veciño Portugal. Decidimos dar por superada a fase 3 porque pensábamos que a nosa situación sanitaria o permite, o Goberno así o aceptou, como decía, e a Xunta de Galicia quere seguir cara adiante, porque recuperar a mobilidade completa significará que persoas de outras comunidades e de outros países verán a Galicia e as necesitamos para revitalizar un sector que dá emprego a 100.000 personas, que é o sector da hostalería e o sector do turismo. E porque somos, ademais, unha terra aberta e unha terra hospitalaria e unha terra que o que queremos é recibir a miles de persoas en Galicia, como viñemos facendo en todas as tempadas anteriores. Por iso hai que ir cara adiante, pero temos que ir cara adiante e ter criterio. E ter un criterio sanitario. E ter un criterio sanitario que acredite unha capacidade de reacción inmediata ante brotes que podan ocurrir, como están ocurrindo en outros lugares de España, e todos os expertos, ademais, nos indican que eso é algo que inevitablemente se vai a producir máis temprano que tarde. Todos os galegos, como conxunto dos españois, levamos meses, primeiro en confinamento, despois en procesos de apertura gradual, e a todos nos supuxo un gran esforzo. E agora, sen que estea rematada esa chamada desescalada por fases en varios lugares de España, e pese a que a situación nos distintos países de Europa é moi diversa, de repente se le van a levantar as fronteiras interiores, se van a levantar, por suposto, a circulación dentro de España de forma inmediata, a partir do 21 de xuño, de acordo coa decisión do Goberno Central, e sen ter fixado ningún criterio para afrontar a mobilidade en caso de rebrote, pois se trasladamos ao presidente que nos sorprendía que nin o Plan Nacional de Rebrotes nin a legislación sanitaria estea adecuada para garantir a seguridade máxima na mobilidade que vamos a recobrar prácticamente total en España e tamén nos países Schengen a partir do próximo domingo 21 de xuño. Por iso volvían a insistirlle ao presidente, do mesmo xeito que fixeron outros presidentes de comunidades autónomas, de que é imprescindible dotarnos de capacidade legal para actuar no caso de rebrotes localizados. Imaginemos que se detecta un rebrote nun territorio, nunha zona pequena, nun concello ou incluso, lamentablemente, nunha cidade grande. Non será máis lóxico, máis responsable e máis útil poder acotar e regular a circulación nestas zonas en lugar de non facer nada e impedir a propagación do virus? Parece que sí, todos estamos de acordo. Non é comprensible que non lle deamos resposta aos cidadáns salvo o estado de alarma. O estado de alarma non podemos activarlo de forma constante, continua, durante os próximos meses ou semestres ou anos. Por iso, volvín a propoñer, igual que outros presidentes autonómicos, reformar a legislación sanitaria para garantir con maior claridade a posibilidade de
regular a mobilidade en España ante posibles rebrotes que se producirán, lamentablemente, a partir dos próximos meses. A propia legislación sanitaria que xa está vixente, que é a Lei Orgánica de Saúde Pública, máis a Lei General de Sanidade de 1986, digo que o prevén. E, de feito, dicen que se deberán utilizar medidas que menos prexudiquen o principio de libre circulación das persoas e bens. Pero probablemente sexa necesario modificar para garantir un artigo específico para habilitar ao Goberno de España a tomar medidas que regulen a mobilidade. A tal efecto, creo que non deberíamos de iniciar períodos vacacionais parlamentarias sin finalizar esa modificación legal que, por prudencia, dende Galicia vimos pedindo dende o mes de maio e, por razóns éticas, a reiteramos para que non deixe de quedar constancia que a proposta de Galicia é regular na legislación sanitaria a seguridade das persoas ante posibles brotes ou rebrotes que podamos ter nos próximos meses. Quedou dito e con constancia na acta da Conferencia de Presidentes. Do mesmo xeito que o Goberno Central vai autorizar de golpe a circulación completa, nós o que pedimos é que esa circulación teña tamén unha garantía legal para que todos os cidadáns podamos movernos no territorio sabendo que hai normativa que ante posibles brotes ou rebrotes se active e se protexa a saúde pública de todos. Do mesmo xeito que digo isto con absoluta convicción, tamén quero afirmar clara e rotundamente que non participo de ningunha corrente que pretenda estigmatizar a ninguén. O contrario, o que pretendo é garantir a saúde pública de todos. Galicia é unha terra aberta, é unha terra tolerante. Queremos que veña moitísima xente. Por qué? Porque somos un pobo acolledor, porque somos un pobo hospitalario, porque recibiremos sempre cos brazos abertos a todas as persoas que nos queran visitar e lle pedimos a todos que veñan con absoluta seguridade a unha terra segura. O coronavirus non mudou na nosa forma de entender a hospitalidade. Ao contrario, o que queremos é garantía para os que nos visitan e garantía para os cidadáns de Galicia, do mesmo xeito que os cidadáns galegos queremos acudir a outros territorios coa mesma garantía que pedimos para nós. Que non haxa mando único non pode significar que o Goberno Central se desentenda de coordinar e de avanzar as cuestións tan trascendentais para outro sector fundamental da nosa población, que son os nosos nenos, as nosas nenas, os nosos mozos, a educación. A nosa postura resúmese en dúas cuestións. A primeira, a equidade e a segunda, a normalidade. A equidade, nós sempre defendimos que a educación debe ser o máis similar posible en contidos e tamén en organización entre todas as comunidades autónomas. E a normalidade porque nós creemos que, respetando todas as precaucións, temos que tentar que o curso do ano que comeza sexa similar a cursos anteriores. No que respecta a equidade, sumámonos ao inicio do curso proposto polo Goberno, e no que respecta a normalidade, queremos que referencia tamén as recomendacións da Organización Mundial da Saúde. Con esas recomendacións podemos empezar o curso lectivo sin problemas. E seguindo esas recomendacións da Organización Mundial da Saúde, debemos de evitar romper os grupos que xa veñen traballando e compartindo as aulas, evitándolle así os rapaces que bastantes cambios xa viviron e vivirán pois rupturas emocionais entre os compañeros que conforman o mesmo curso. Temos que extremar, sin dúbida, todo. A presencia nas aulas, por suposto, pero se hai un risco adicional son os recreos e as zonas comuns, que onde os expertos señalan maior risco. Isto foi compartido por boa parte dos presidentes autonómicos, cito en memoria Aragón, Castela Mancha, Andalucía e outras. Comento tamén brevemente os temas recorrentes na participación no posicionamento de Galicia na Conferencia de Presidentes. Primeiro, transparencia nos datos. O que está sucedendo cos datos en España está claro que nos está danando a credibilidade
a situación reputacional de España. Tamén está dañando a credibilidade que os cidadáns podan ter nas institucións e é unha falta de respeto aos falecidos. Por eso volvemos a reiterar. Hai presidentes autonómicos que na conferencia de presidentes deron datos de mortalidade que non coinciden cos datos publicados polo Ministerio de Sanidade. A taxa de reposición de sanidade e servizos sociais tamén o volvín a plantear. Hai outras presidentas autonómicas e presidentes que apoyaron esta tese. Levamos semanas pedindo que se elimine a imposibilidade de sacar todas as vacantes da sanidade e dos servizos sociais á oferta pública de emprego. Como saben, levamos anos con imposibilidade de sacar todas as vacantes porque o priva a legislación básica do Estado e esperemos que agora nos deixen sacar todas as vacantes de sanidade e servizos sociais porque sería respostar mínimamente ao compromiso destos empregados públicos e tamén, por que non, dar a estabilidade que merece. E, por último, informolles de algúns asuntos económicos que tamén plantexei. As administracións, evidente que temos que acompañar os emprendedores na reactivación. Falamos dos ERTEs, plantexei que hai que alcanzar un acordo a maior brevedade posible sobre a situación dos ERTE de forza maior a partir do 30 de xuño. Temos que trasladar certezas e seguridade xurídica ás empresas e aos traballadores que todavía están en ERTE e que ven peligrado o seu ERTE a partir do 30 de xuño se non se prorroga. Pensamos que os autónomos deben poder dispoñer das mesmas certezas e seguridade que os traballadores por conta allea. Pensamos que deben de prorrogar a prestación do cese de actividade e permitir atenuar un gran impacto que está a sufrir os autónomos nesta crise. Tamén falamos de automoción. Hai 7 comunidades autónomas que constituímos unha mesa pola automoción para reactivar este sector. España é o segundo país produtor de automóviles de Europa despois de Alemanha. Hai miles de emprego que están nunha situación comprometida. Agradecemos ao Goberno que nos anunciara que mañá vai a presentar o plan de automoción para toda España e outros presidentes autonómicos como o valenciano, o de Aragón, o de Castela e León e eu mesmo plantexamos que ese plan de reactivación debe de facerse con neutralidade tecnolóxica. É dicir, non só se deben de apoiar as compras de coches eléctricos, senón tamén as compras de coches con emisións reducidas. Senón, estaremos prexudicando a industria automobilística nacional e estaremos favorecendo exclusivamente a que podan cambiar de coche a rentas máis altas, que son as que realmente poden pagar esa diferencia todavía moi importante que hai entre os coches eléctricos e os coches de carburación normal con emisións reducidas. E finalizo xa, recordelle tamén as nosas propostas, que as reitero, porque creo que son útiles, hai outros presidentes que tamén as apoiaron, propostas fiscais que trasladamos, como a reducción do imposto de valor engadido para o turismo 4%, tamén a reducción do imposto de valor engadido sobre as máscaras, que todos necesitamos utilizar durante os próximos meses. Recordelle que neste momento non podemos permitirnos o peche das industrias como Alcoa, é evidente que nun momento no que temos que crear emprego e estímulos para manter as empresas, non podemos pechar empresas por unha falta de tarifa eléctrica que faga compatible a produción de aluminio ou, como decía tamén o presidente asturiano, a produción de acero en España. E recordelle tamén que dos 90 millóns que o Ministerio propuxo para incentivar o sector do viño, Galicia, que representa o 6% da facturación deste sector, en viños con denominación de orixen, parece ser que lle corresponden 300.000 euros. De 90 millóns de euros, 300.000 euros para o viño galego, esperemos que se rectifique esa forma de entender este reparto absolutamente asimétrico dos incentivos do viño no conxunto de España. Conclúo do mesmo xeito que o intentamos facer sempre, pero hoxe cun matiz importante. Conclúo pedindo aos cidadáns responsabilidade e prudencia para todos. Pero tamén felicitando e agradecendo ao pobo de Galicia o seu exemplar comportamento. Síntome orgulloso de ser galego, síntome orgulloso de estar a disposición dos galegos e síntome orgulloso
de presidir o goberno da comunidade autónoma. Fomos quen de traballar con rigor, fomos quen de traballar con metodoloxía, fomos quen de traballar sin facer ruído, intentando hilvanar solucións, protocolos, respostas, parámetros. Fomos quen, en definitiva, de ser leais, con mando único, e tamén de plantexar críticas constructivas que, na maioría dos casos, ao final se asumiron. E por iso, agora que empezamos a partir de mañá prácticamente a vivir, en primeiro lugar, sin estado de alarma e, en segundo lugar, cunhas normas sanitarias máis favorables para a actividade económica e social, e, sobre todo, a partir do próximo domingo, 21 de xuño, que dende a mañá poderemos recibir a calquer cidadán de España, probablemente a inmensa maioría de todos os cidadáns da Unión Europea, pois a partir de aí, si cabe, temos que ser todavía máis respetuosos e máis estrictos coas medidas de saúde pública. Se o facemos, poderemos, tal como neste momento, felicitarnos nos próximos meses. Eu estou convencido que o vamos a facer e por iso pido que non nos relaxemos, senón que nos sigamos cuidando, porque o futuro de Galicia depende de nós. Mais nada, moitas grazas e quedo a disposición se hai algunha pregunta para intentar contestarla. Moitas grazas. Sí, presidente, na Televisión de Galicia queríamos preguntarlle como interpreta a negativa de Portugal a non abrir a fronteira ata 1 de xullo e tamén saber se, en ausencia das reformas legislativas que reclama para limitar a mobilidade dentro de España en caso de repunta dos contaxios, a Xunta de Galicia, no ámbito das súas competencias, estuda algún tipo de medida para responder a esa situación. Bueno, o presidente do Goberno non deu ningunha explicación nin aclaración porque no caso de Portugal pois as fronteiras se van a abrir o 1 de xullo. Simplemente dixo que Portugal solicitara que a fronteira con España se abrira o 1 de xullo. Eso é a información que deu o Goberno Central, non deu outra. Así como no resto dos países da Unión Europea e no espacio Schengen se abrirá o 21 de xuño, Portugal pediu explícitamente que a fronteira con España se abra o 1 de xullo nun acto que van a presidir o xefe de Estado español, o rei de España, e tamén o presidente da República Portuguesa, acompañada polos primeiros ministros de España e Portugal. Sobre a situación que estamos vivindo en Galicia desde o punto de vista transfronteirizo, melloramos paulatinamente a nosa situación, polo menos o paso de traballadores interfronteirizos e de mercadorías. É certo que non se vai a poder restablecer o 100%, dado que o goberno portugués solicitou ao goberno español o retraso na apertura ata o 1 de xullo. En relación con que podemos facer para protexer a saúde dos galegos, nós vamos a traballar ao máximo por protexer a saúde dos galegos, o viñemos facendo así antes de que o goberno central declarado o estado de alarma, e o vamos a facer sendo a primeira comunidade autónoma que abandona o estado de alarma, de acordo co propio Goberno Central, e que nos anticipamos 6 días ao resto do territorio nacional no abandono do estado de alarma ata o día 21. Si creo, e por iso o plantexei desde o mes de maio, e sigo plantexando agora, por responsabilidade e por principios éticos, de que é un erro irnos de vacacións parlamentarias por parte das Cortes Xerais sin unha garantía legal para que durante este verán e nos meses e semestres posteriores teñamos unha lei sanitaria que poda regular limitacións de mobilidade ante brotes ou rebrotes que se podan producir nos próximos meses, trimestres, semestres ou anos. Creo que iso é un erro e por iso o plantexei. Que podemos facer nós? Nós seguir activada en parte a alerta sanitaria, e, por suposto, se vemos que temos algún problema nun municipio ou nunha provincia, dado que non podemos, por ausencia legal, pechar localidades, si poñelo en coñecemento da xurisdicción ordinaria e pedirlle ao xuíz autorización para que a Xunta poda pechar un municipio concreto ou incluso unha provincia. Evidentemente, o que non pode facer a Xunta é pechar a comunidade autónoma. Iso é unha competencia do Goberno Central e por iso pedimos que haxa leis que habiliten ao Goberno Central para seguir traballando con rigor nos próximos meses, nos próximos semestres.
Sí, bo día. Faro de Vigo tamén se refire a estas dúas cuestións. Se pregunta, en primeiro lugar, se obtivo resposta do Goberno á demanda de reformar a legislación sanitaria e respecto ás fronteiras se pensa que é apresurado abrilas o 21 de xuño e considera que sería mellor agardar a xullo. O presidente non contestou a isto. Houbo varios presidentes que pedimos legislación sanitaria específica. De algún xeito, tanto o presidente de Castela Mancha, o presidente de Andalucía, o presidente de Asturias, o presidente de Castela León, creín entender tamén o presidente de Aragón. Nos pronunciamos claramente sobre isto porque hai un vacío legal. Hai un vacío legal como consecuencia de que non se quiso reformar a legislación sanitaria para garantir a reducción de mobilidade no caso que fora necesario. Acudir ao estado de alarma nas primeiras semanas foi correcto, era o lóxico. Non podíamos empezar a legislar e non facer nada. Agora ben, cando xa levábamos pois un mes, mes e medio, 2 meses en estado de alarma, parecía razonable meter unha modificación na Lei Orgánica de Saúde Pública e aprobala de forma inmediata para que non necesitásemos estados de alarma posteriores e, sobre todo, agora que o Goberno decide levantar en toda España o estado de alarma o próximo domingo, dende as 0 horas, ter unha legislación que nos garantice, unha legislación que nos asegure unha rede para traballar en aberto. O presidente non fixo contestación ás propostas dos distintos presidentes. É certo que nas reunións preparatorias que desde fai 3 semanas temos no día de onte coa ministra de Administracións Públicas, a ministra aceptou que efectivamente había que traballar nunha regulación específica, pero sin concretar períodos nin prazos ao respecto. Sobre apertura de fronteiras, se é prudente ou non facelos o 21 de xuño, eu creo que non teño información suficiente para tomar ou posicionarme nesta decisión. Non teño información. Sei como está os datos que se publican o resto dos países. Hai países europeos que teñen unha taxa de incidencia nos últimos 7, nos últimos 14 días pois alta, pero a mí non me corresponde facer opinións nin xuizos en relación coa política exterior de España relacionada con esta pandemia. O único que podo decir é que hai que ter cuidado con isto. Íbamos moi encima, as cousas iban abrindo pouco a pouco. Agora, de repente, o 21 de xuño se abre todo, e isto informado con 6 días de antelación. Evidentemente, espero que as cousas vayan ben. E por eso sí, se non temos unha lei que nos garantice a posible regulación da mobilidade nos próximos meses, pois estamos ante un risco sanitario sin cobertura legal, e iso preocúpame. Respecto a la cuestión de la frontera, 4 Televisión pregunta cómo interpreta que Portugal retrase abrir la frontera solamente con España. Bueno, yo no sé si solamente la cierra con España hasta el 1 de julio, eso no me ha quedado claro. Bueno, las autoridades portuguesas han adoptado este criterio. Es un país soberano y le corresponde a ellos valorar cuál es su situación epidemiológica y cuál es la situación epidemiológica de España. Es evidente que Portugal es un país que funciona de una forma absolutamente automática en sus relaciones laborales, familiares y en sus relaciones económicas con España. La frontera más larga de Europa, de la Unión Europea, es la frontera entre España y Portugal. Los tráficos de agitación entre Portugal y España son miles y miles y miles de automóviles entrando y saliendo de forma continuada y constante durante las 24 horas del día, y en este contexto no es lo mismo una frontera con países que llegan a Portugal vía aérea o vía marítima que con un país que comparte territorio y que comparte península, ¿no? A mí no me corresponde hacer la valoración que hace el gobierno portugués, en primer lugar porque desconozco su alcance y en segundo lugar, insisto, por respeto a las autoridades portuguesas.
Dúas preguntas de Europa Press. Canto lle corresponde por agora a Galicia do fondo dos 16.000 millóns non reembolsable? Canto considera a Xunta que debe recibir? E, por outra banda, si entende as voces que cuestionan que abran parques infantís ao aire libre e actividades con ata 250 menores, mentres centros de día e garderías seguen pechadas. Non sabemos o que nos corresponde porque tamén varios presidentes falaron disto. Non hai todavía uns criterios prefixados. Parece ser, o Goberno nos prometeu que no mes de xuño se convalidaría, no mes de xuño se aprobaría no Consello de Ministros, que quedaría aprobado en Cortes en xullo e os primeiros transferencias se recibirían no Tesouro das facendas autonómicas no mes de xullo. Por tanto, lamentablemente non o sabemos. O que sí sabemos é que se rompeu o criterio de financiamento, que a Galicia lle correspondía aproximadamente o 6% desos 16.000 millóns, no entorno de 1.000 millóns de euros, se mantuvésemos os criterios de financiamento ordinarios, pero dado que o Goberno decidiu cambiar esos criterios de financiamento, nos tememos que vamos a recibir unha cuantía sensiblemente inferior. Acabo de dar os datos do viño. 90 millóns de euros para toda España, somos o 3,5% da produción de viño con denominación de orixen, o 6% da facturación de viño ao total de España, e nos dicen que nos tocan 300.000 euros. Por tanto, levamos visto como se toman decisións no reparto do diñeiro en función de determinados parámetros que parece ser benefician a uns porque, dende logo, a Galicia a perxudican claramente. En relación con por que abrimos os parques infantís e non abrimos determinadas actividades que afectan aos rapaces en lugares pechados, pola propia característica do lugar. Os rapaces, os menores, teñen que reactivar os seus comportamentos sociais. E entre un parque infantil ao aire libre, no cual hai riscos, insisto, se os concellos puideran desinfectar e ter persoas nos parques infantís que mellorasen a desinfección dos mesmos, se podería facer as cousas con menor risco, pero nos parques infantís ao aire libre hai menor risco sanitario que nas actividades infantís en lugares pechados. Eso é o que os pediatras e os infecciólogos nos lo comentaron e nos lo concretan desde fai semanas. Por tanto, temos que empezar primeiro cos parques infantís, ver como se comporta a situación e despois ir pensando en actividades infantís en lugares pechados. Insisto, esta é a dinámica e o procedimento que consideramos útil. Abrir todo a vez, tanto as actividades ao aire libre como as actividades interiores, no ámbito dos nenos, dos pequenos, nos parece moi arriscado. E, de feito, cando se ven aforos, sempre hai dous criterios, aforos en lugares pechados e aforos en lugares abertos, xa sexa deportivos, culturais ou de outro tipo. O primeiro que abrimos foron as terrazas, non foron os lugares do interior do bar ou da cafetería. Autorizamos as terrazas, pero non autorizamos os lugares pechados. Pois no ámbito do ocio infantil, os criterios que se nos indican son parecidos aos anteriores. Tamén sobre os nenos, Galicia Confidencial indica que Política Social fixo xa público o protocolo para actividades con menores e pregunta por que a Xunta permite ter a centos de nenos xuntos nun campamento e non abre as garderías. E, por outra banda, sobre rebrotes, consulta se a Xunta está preparada para controlar posibles rebrotes en Galicia sen pedirlle axuda ao Goberno central. Bueno, intentei explicar o tema das garderías. Intentei explicar que as garderías non son lugares abertos, as garderías son lugares pechados. En segundo lugar, as garderías é de 0 a 3 anos, mentras que os campamentos é xa de xente máis adolescente. En cuarto lugar, hai un protocolo de limitacións de aforo nos campamentos moi importante, cousa que non se podía facer nas garderías. E, en quinto lugar, se non me equivoco, cando tivemos as reunións cos directores das garderías, nos trasladaron que non había unha demanda superior ao 20-25% dos pais de levar os seus nenos ás garderías. Por todas estas razóns, consideramos que as garderías as temos que abrir, pero pedimos, polo propio ben das familias e dos nenos, de forma moi especial, e polo propio ben
dos profesores e dos titulares das garderías ver un pouco como evoluciona a relación dos menores en ámbitos abertos, en ámbitos de espazos públicos. Había outra cousa que non recordo. A outra era se estaba Galicia preparada para rebrotes sin ter que recurrir ao goberno. Nos, evidentemente, estamos preparados para os rebrotes que se podan producir intracomunitarios. O que vamos a ver se estamos preparados para recibir a toda a xente que poda vir a Galicia a partir do 21 de xuño. Aí está un risco evidente, ¿no? Pero ese mismo risco van a ter pois outras comunidades autónomas. Casi todas as comunidades autónomas van a ter riscos desta natureza. En Galicia o ano pasado entraron 1.800.000 personas entre xullo, agosto e setembro. Probablemente este ano non entre esta cantidade, pero por unha parte é inevitable reabrir a actividade turística. Nos gustaría, nos parece imprescindible que o conxunto da nación teña un único plan de rebrotes e que o conxunto da nación teña unha lei que posibilite pechar no caso de que se produza pois un rebrote que se extenda de unha forma notable a un municipio, cousa que, lamentablemente, legislación estatal non temos. As autoridades sanitarias comunitarias sí podemos pedirlle a un xuiz que nos habilite cuestións concretas, pero que non podemos en ningún caso pechar unha autovía ou un aeroporto ou a un porto. Esas cousas lle corresponden ao Goberno central. El diario.es refírese á súa petición dun protocolo en educación para todo o Estado na volta ao próximo curso. Pregunta como valora que Madrid e Euskadi se desmarcasen do acordo inicial. Por outra banda, unha vez fora do estado de alarma, quere saber se Galicia vai seguir enviando información diaria ao Ministerio de Sanidade. Sí, nos vamos a seguir enviando información diaria ao Ministerio de Sanidade porque nos parece que é moi importante que contemos con información de todas as comunidades autónomas para poder orientarnos, para poder evaluar como vamos co resto dos demais e tamén para que teñamos unha visión da saúde pública en España no seu conxunto. En relación co posicionamento de Euskadi e de Madrid, seguro que os conselleiros de ambos os dous comunidades autónomas se explicaron e propuxeron por qué da súa proposta. O que sí digo é que prácticamente todos os presidentes autonómicos do Partido Popular, do Partido Socialista, fixemos fincapé en que era necesario mellorar o documento e o protocolo de educación. Insisto, prácticamente todos, vamos, a inmensa maioría. Creemos que hai que seguir mellorando ese protocolo de educación porque entendemos que non son temas menores o inicio do curso escolar e porque non podemos refuxiarnos de que é unha competencia da comunidade autónoma. Tamén é unha competencia dunha comunidade autónoma pechar un bar e, sin embargo, os bares foron pechados polo Goberno central e se regulaba as persoas que podían ir á barra ou que se tiñan que sentar nunha mesa. Comprenderá, e volvo a reiterar, que se regulamos o menos, deberíamos tamén regular o máis. En fin, esperemos que nas próximas semanas podamos avanzar e podamos ter un protocolo educativo un pouco máis claro, baseado na normativa e nas propostas que fai a Organización Mundial da Saúde para todos os países que pertencemos a esa Organización Mundial. De cara a las próximas semanas, 4 Televisión recuerda que en 15 días arranca la campaña electoral y pregunta si la nueva normalidad, de qué manera afectará esa nueva normalidad al proceso. Bueno, en mi opinión, la nueva normalidad ya está afectando al proceso. Nosotros no estamos haciendo actos de precampaña. Por tanto, ya hemos tomado nota, nos parece, que en esta campaña hay que ser muy cauteloso con los actos políticos. En segundo lugar, nosotros pensamos, y así lo haremos, que la campaña se debería de acortar si hubiese consenso. Y en todo caso, me da la sensación que al menos el partido al que pertenezco va a tomar la decisión de reiniciar la campaña con actos políticos, retomándola en el día que se suspendió en la convocatoria anterior y, por tanto, prácticamente no haciendo actos de precampaña. Por tanto, sí ya está afectando. En segundo lugar, pues hay más de 130 técnicos en prevención de riesgos que están acabando de inspeccionar todos y cada uno de los colegios electorales, todos y cada uno,
¿Para qué? Para garantizar la tranquilidad y la seguridad de todas las personas que acudan a votar el 12 de julio. Y en cuarto lugar, hemos aprobado un protocolo conocido que está a disposición de la Junta Electoral y que no ha tenido enmiendas al respecto para garantizar pues, entradas y salidas en los colegios, geles hidroalcohólicos, mascarillas, protección y prioridad de los mayores en el acceso a la urna y protección, por supuesto, a las personas que representan al presidente y a los vocales de la mesa electoral, así como a los interventores y apoderados de todos los partidos políticos. Pero, en fin, hay ajustes en esta campaña, sin duda, y al menos el partido mayoritario no está haciendo actos preelectorales como venía realizando en anteriores campañas. El País pregunta se non podería entón pechar a Xunta un concello como fixo a Generalitat con Igualada. Solamente con autorización judicial. En las comunidades no tenemos competencias para cerrar un ayuntamiento ni cerrar una provincia. Tendríamos que pedirlo y motivarlo y obtener autorización judicial al respecto y después pedir la colaboración de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, que depende del Ministerio de Interior, para poder acordonar y poder regular ese acceso. No, las comunidades tampoco tenemos, por supuesto, ninguna competencia para cerrar autovías o puertos, aeropuertos, en fin, todas las infraestructuras de interés general del Estado le corresponde exclusivamente al Gobierno central y tampoco tenemos competencias para cerrar nuestra propia comunidad autónoma. Eso es una competencia que le corresponde al Gobierno central. En relación con los ayuntamientos concretos, entiendo que podemos instarlo, no decidirlo, pero sí instarlo y solicitar autorización a un juez. Hay varias preguntas sobre Alcoa. 4 Televisión quiere saber qué le transmitió Pedro Sánchez al respecto y Alerta Digital tiene varias. Saber si el Gobierno central ha valorado el impacto ambiental que supondría el cierre, sobre todo teniendo en cuenta el tema de las bolsas de lodos rojos, que está casi llena, si existen planes de tratamiento y si las subvenciones recibidas podrían ser reclamadas. No he tenido respuesta del presidente en relación con Alcoa. No la he tenido ni en la anterior conferencia de presidentes ni en esta. Puedo entender que no responda a cuestiones que afectan a una única comunidad autónoma, pero no he tenido respuesta. Sobre las subvenciones y lo que ha recibido, etcétera, etcétera, aquí hay empresas, no solo esta, sino que hay empresas, muchas, que han recibido descuentos en sus precios eléctricos por un concepto que técnicamente se llama interrumpibilidad. Hay más de 100 empresas que han recibido subvenciones al precio eléctrico. En el último planteamiento de interrumpibilidad, lo que ha ocurrido es que a las empresas que antes recibían más incentivos en esa tarifa eléctrica, ahora han recibido menos, y unas empresas que antes no recibían nada, ahora han recibido subvenciones en la tarifa eléctrica, y llegan a 600 empresas. Por tanto, me sorprende que se haga este planteamiento, cuando desde hace décadas pues hay las empresas del aluminio primario y del acero tienen una tarifa eléctrica especial para poder seguir produciendo en España. Pero no de este gobierno, sino de todos los gobiernos que los han precedido. Pero insisto, yo de momento propuestas del Gobierno central en relación con Alcoa, yo no tengo ninguna. Sí me gustaría, como es lógico, ya dejar de perder mucho más tiempo y sentarse realmente y hablar realmente del mantenimiento de una fábrica que es clave para la industria española y que es clave para la industria en Galicia y muy especialmente en la Mariña Lucense en la provincia de Lugo. Insisto, ya sea Alcoa o cualquier otra compañía, yo no hablo nominalmente de compañías, yo hablo de que es necesario mantener una fábrica de producción de aluminio primario en España y esa, la única que existe es la gallega, la de Mariña Lucense. Y para mí, para el Gobierno, y yo entiendo que para la mayoría de los gallegos, es fundamental que esa factoría no se cierre, mucho menos ahora que lo que estamos es para salvar empresas, no para condenar empresas. Muy bien, muchísimas gracias a todos.